casa nos primeiros días era un mural de posits, listas de tareas para facer, porque el non era capaz de organizarse, non? Si ver un neno andando hacia min e preguntarlle á persoa que estaba ao meu lado, que era a miña muller, se era meu neno, e dicir que non tiña fillos tan grandes. As secuelas de Marcos son o que lle chaman as secuelas invisibles, non? Que veslle un aspecto físico fenomenal, o que pasa que a súa secuela, que é cognitiva, non é aparente, non se ve. O gran problema do dano cerebral, que non é visible, que simplemente é cerebral, é que a xente percibete exactamente igual de como estabas antes. Non ve o daño interior que realmente dá, e non axuda nada ao paciente polo feito de que estás igual, estás que sempre, incluso estás mellor. Son consciente do que facía ben e do que non son capaz de facer. E a nivel psicológico é moi duro, tremendamente duro. Entón, Salera niso axudoume moito, custoulles moito traballo, tamén é certo. Eu volvín a ser feliz unha vez que aceptén que non volvería a ser o mesmo. Teño moito tempo libre, desafortunadamente, entonces decidín utilizalo pois, con este tipo de xente, axudándolles. Básicamente, a miña idea é facelos felices, que sonrían.